Di miña nai que nun maleteiro, se é grande abondo, cabe a vida dun pobre. Imaxina que non tes un can e que morres a uns 600 kilómetros da casa. Eu pregunto, se nun maleteiro cabe a vida dun pobre, cabe tamén a súa morte? Vas ben? Vou ben, si. Non te poñes triste. Morreu facendo o que máis lle gustaba. O que? Dicindo que non ia durar toda a vida. Ai, mamá.
era que denunciaron. É como explicámoslo do corpo. Podemos denunciar. Xa. É como atopamos a túa nai. Ai. Teresa! Teresa! Mira para aí. Joder. É que túa nai impón. Polo menos de primeiras, logo xa vas coñecendo e ves que é riquiña, pero... O día que nos presentaches eu estaba como él. Entón, para resumir, Ezequiel fixo de Caronte da súa propia nai e foi a defunta, despois de horas de viaxe atravesando Castela, onde sempre a marea é baixa, como diría Kiko Cadaval, chea de ansia por visitar o seu fillo, quen fixo certa frase de Madrid al cielo. Porque se os vascos nacen onde queren, as galegas morren onde lles peta. Recycle. Great to start a new cycle. Gracefully started to be simple, and peacefully I started to be me.
take the best of our